o paseo de Manuel de Ribadaira. Eu presenciei o pranto da nai. O pranto da nai cando a fora buscar o Concello, cando o trougueran, cando foron buscar sacalo da cova onde guindaran os falanxistas. Presenciei o pranto da nai e das irmás no medio da aldea, que parecía unha escena de traxedia grega, toda a xente da aldea en circo e elas facendo o pranto. E logo chegaron os que portaran a Manuel morto e dixeron que o deixaran enterrado en Soavi. E vin o pranto intensificarse, como ian caendo unha tras outra, desmaiadas, unha tras outra, como digo na parte final, e ali vin eu, nino de 6 anos, da mai e as irmás o pranto máis alto ata que unha a unha se foron esmaiando. 1976 vivín esas cousas, toda a guerra e despois a posguerra, levando a rabia de rapaz gardada, cobrable o futuro. Romance de Manuel de Ribadaira. Por toda a serra, homes galgando, de noite petan, Manuel Cela chamaron, Manuel de Ribadaira pros do lado, ripanlle os pais dentro os brazos e din que baixaron da Cabalodil polo Real abaixo, din que lles prometía a escopeta de caños e a cadeliña nova que il tiña ensinado, e que non volvería a pobrecer en anos, que lle xancen un dedo prelevarllo en proba os que mandaran matalo. Pasaron Sebane e Mairaos de largo, poucos os viron, todos se fiaron. A avistar Teixeira, fixeron alto, xunto a Cova Grande escolleron campo, sonou no aire o primeiro disparo, houbo logo un segundo, un terceiro e un cuarto, guindaron no fondo, sin rematalo, botaron tras dil seixos e lanchos, algo viron e ouviron pastores co gado, e trougo o recado a pobre cosaco. Foi o Concello de Parada a sacalo, tiveron que pôr 2 liames atados preso da cintura, baixe a seu pai embaixo, ata o con fibelas e lazos cruzados, soben a Manuel morto, logo pai de anos, portano en andas polo monte Lampo, atravesan lugares por un foco de espanto, marcados pasos apelotonados, o que foi a pé en andas tornado astra Sabane e tralo Adro, volta real arriba, Concello calado, todos con mesmo silencio cargados, a parada chegan, estás agardando, diante da casa, o pobo acircado, e li ven eu, nino de 6 anos, da mai e as irmás o pranto máis alto, ata que unha a unha se foron esmaiando, din que eran 4 os que pasearon, e que todos iles morreron arrabeados, 4 eran, son nomes que calo, cómprense niste, 40 contados, 1976.